Durante todo o día o auditorio de Vilagarcía foi un ir e vir de xente ansiosa por conseguir o seu minuto de gloria na pequena pantalla. Homes, pero sobre todo mulleres, acudiron á chamada da serie Vivir sin permiso, que prepara xa a súa segunda temporada. A afición aínda non se estreou, pero os seus responsables confían no seu éxito, tanto que volverá a Arousa, onde foi gravada íntegramente, para continuar coa rodaxe. Os aspirantes a figurante aseguran ter moitas ganas de participar no proxecto. Pois xa quería participar o ano pasado, pero non puiden porque cuadrábame ca clase e así, pero este ano pois viñemos un par de amigas máis eu e bastante ben. Pola experiencia, basicamente. De pequeniña fixen, en catoira, non había moito que facer e dixen, como ainda non podía apuntar a música, e dixen, pois vou facer teatro. E estiven como 3 ou 4 anos rodando, facendo un pouco payaso, verdad? Yo sempre quise ser actriz, ¿eh? Pues lo vi en el Facebook y dije yo, bueno, pues me apunto. Además, mi hermano había venido el año anterior en la otra temporada y dije yo, bueno, pues voy, no dije nada en casa, ¿eh? A serie está baseada na novela de Manuel Rivas Todo é silencio. Está ambientada no mundo do narcotráfico nos anos 80, pero centrada nas relacións persoais dos seus protagonistas. Algúns dos que hoxe aspiraban a conseguir un papel xa eran vellos coñecidos da produción, participando como figurante xa na primeira temporada. Estuve na temporada primeira, bueno, moi divertido, pasas un día diferente e tal, varias un poquinho. Foi interesante, non había visto como era por dentro o funcionamento das series e tiña que ir do punto A ao punto B ata que estivera ben a escena. Pasas un día pues que conoces incluso a gente, que tomas un café con ellos y te diviertes. Vamos, la experiencia para mí ha sido buena, por eso la repito, ¿eh? Outros incluso chegan doutras series de éxito, como esta muller que participou na rodaxe de Fariña, en concreto na escena da boda de Ubiña con Esther Lago. La verdad que bueno, es un mundo nuevo y bueno, a mi edad tengo todo el tiempo del mundo, entonces es una manera de pasar el rato y bueno, de hacer cosas distintas. A rodaxe da segunda temporada de Vivir sin permiso arrancará previsiblemente a comezos de xullo en diversos puntos da comarca arousá. Os castings de figuración, por certo, aínda están abertos. As probas trasladaránse mañá ao auditorio da Illa de Arousa.